Bueno, vamos xa co primeiro sketch da noite. Vamos falar de algo que está moi de moda, que é facer xaxún. É dicir, non comer. Hai xente agora que é unha modernidade isto que di eu ceno como algo a 7, pois xa non como hasta o día seguinte a mediodía. Pasa eso ou non pasa eso? Xente que non cena. Eu xa non ceno. Isto empezou Isabel Presley a non cenar, despois Bertín Osborne, diz que tampouco cena, porque lle ten que dar de comer aos fillos. Entón, claro. Bueno, sexa como sexa, agora hai moita xente que fai eso, fai xaxún, ao mellor está 24 horas sin comer, ou 2 días sin comer, ou come pola tarde ás 6 e xa non come ata outro día a mediodía. Beneficios disto. Dícese a ciencia di que é o mesmo beneficio que dixo a Universidade de Harvard, palabras textuales, como ter tos e rascar os collos. Quero... A ver, que hai xente que di, non, eu adelgazo. Home, se non comes, adelgazo, eso está demostrado, Vale, hai famosos que van máis alá. Por exemplo, o presentador Arturo Valls di que el fai a cea á familia, pero que el non come. Entón, el prepara a cena para toda a familia, pero el non come. Isto é como ser director de fotografía de Nacho Vidal. Tú estás ali, colocas todo... Vamos entón co primeiro... Oh, hai unha cousa maravillosa. Mira que levamos anos aquí. Cantos anos levamos? Levamos anos, Este sketch é a primeira vez que non ensayamos. Porque o actor que o fai con Eva Iglesias non pudo vir. Eu tevo que darlle de comer as vacas ou non sei que. E non ensayamos. Pero pode quedar mal igual, Por eso pode quedar mal igual. Vamos a falar de xaxún neste sketch protagonizado por Eva Iglesias e Marcos Pereiro. Estarás de ai, porque mira que tardaches, Que tardei de que? Tardache no baño, chica, que eso foi... Bueno, tardei porque se me durmiron as pernas. Dormiron se echas pernas normal, porque se vas ao baño, sentas ti, posta a mirar os stories todos, que pasa? Que normal que se che durman as Veña, pernas. xa está. Ahora, móviles guardados, non quero ver nada de móviles na mesa e vamos a disfrutar da comida. Tienes razón. Bueno, pues... Tiveche boa idea en vir así a tomar algo, cear a un sitio novo. A verdade é que estou moi ilusionado con... Home, a verdade é que non me podía creer que a estas alturas nunca probaras a comida japonesa. Que queres? Que non me fai así moito chiste así o de comer a comida crúa. Que queres? Eu vou te dicir a verdade, son moito máis de Top Chef que de Supervivientes. Pero vamos a ver, ti... Comer sushi, que pensas que é? Botarlle a boca a unha faneca cruda? Pois sí. No, Pois sí. no, o peixe ven así en cachiños pequenos moi ben colocadiños, co seu arroz, co seu aguacate, e se ainda así non che gusta, pois podes mollalo en soja ou en wasabi e pa dentro. Moi ben, moi ben. Que tal? Moi buenas. Como estamos? Moi ben. Ven que está todo moi ben colocadiño, verdad? Sí, a verdade é que... Sí. Todo moi bonito, mantel ben todo, verdad? Planchado, todo bonito, todo... A copa, cada cousa no seu sitio, verdad? Está todo imperfecto, Verdade que sí, Unha maravilla. Está todo ben colocadiño, verdad? Todo ben. Entonces sáqueme a mierda do bolso da mesa. Pero, foros máis gafas pouco.
tirou o bolso. Pero como poden tirar as gafas co bolso? Que mellor... Repetición. Mira, ve que esa repetición. Xa saben o que van comer? Non, é que aínda non nos trouxeron a carta. Perdone, están aquí. Sí, gracias. Moitísimas gracias. Moitísimas A gracias. ti non che fai falta, xa leo eu. A ver, van querer algo xa de que lles poña de beber algo antes? Pois si eu, si pode ser unha Coca-Cola. Non xa. temos. Pois Pepsi, entón. Non temos, non, tampouco. Pois entonces un viño. Non temos. Mire, perdón, é que debe de haber un error porque están todas as páginas en blanco. Sí. E o error onde está? Pois o error está en que non hai nada escrito. A verdade é que... Está todo en blanco, o sea... Pois está todo correcto, señores. Vale. Entón, que hai para comer? Nada. Como que nada. Acabouse todo ou que? Non, temos o almacén cheo, sí. Ah, sí? Cheo de que? Cheo de nada. Bueno, esta é unha broma, non? É unha broma. Este é un restaurante, non sei se o sabían ustedes, este é un restaurante que se ven a disfrutar do ayuno. Este é un restaurante que se ven a comer nada. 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 Perdón? O sea, Nada de nada. Sí. Isto é porque a xente que quere facer xaxún a veces non sabe onde ir. Sabes? Porque tú estás, pois quero estar todo o día a xaxún, quero estar todo o día sin comer. Non tes un sitio onde ir comer, non tes un sitio onde ir. Entonces aquí, non viron o nome da entrada? Sí. Restaurante xaxún. sí, pero pensei que era un restaurante japonés. Por que japonés? Home, polo nome, Xaxún, non é un señor feudal xaponés? Pero que señor feudal? O señor feudal japonés é un wok. Isto é o restaurante xaxún. Pono na entrada. Bueno, pero... Que pasa? Que é restaurante para xente que quer facer ayuno, pero poño xaxún para coller a subvención da Xunta, polo galego. Pero verdad que era por... Verdad, van por poñer o nome en galego. A Xunta! Van por... A Xunta ahora emperrouse co gallego e aí están aí. Poñer o nome en galego, danche subvención. Estás me dicindo que non hai nada para comer? Señora, pois non hai nada de nada. Pero a xente que ven aquí. Pois aquí a xente ven a facer xaxún, a disfrutar a experiencia. Xa, pero que, perdón, pero que nós temos moita fame. Sí. Pois xa está disfrutando. Ese aperitivo non lle vou cobrar. No. Ese xe non lle cobra, ese aperitivo non. Buah, pois nada, pois isto é unha tomadura de pelo, vámonos, Carlos, vámonos... Che, Jenny. Jenny, por favor, senta, fai o favor, piña. Que? Que imos disfrutar da experiencia, muller. Imos disfrutar da Claro que sí, experiencia. claro que sí, señor. Claro que no, estás tonto ou que che pasa? A ver, se o que pensas, pero a ver, non é mala idea. Que, non é mala idea, é malísima idea. Por qué? Estás ben da cabeza? Sí, estou ben. A ver, mira, eu hai tempo que quero baixar de peso e non hai maneira. Está no sitio para baixar de peso. Que eu Non non- adelgazar, ahora, engordar aquí no, tampouco. Engordar no. E eu, cando vou comer fora da casa, cando vou comer fora Usted da quer casa, adelgazar e claro, cando vai a un restaurante normal, eu vou a un restaurante normal e paso mal, porque están os demás Pois comendo. non vayas a un restaurante, queda na casa. Claro, pero se queda na casa tampouco ten vida social. Non a teño. Entonces, está discriminada a xente que está en ayuno, non ten a donde ir. Non hai donde ir. E aparte que che falan mal, porque eu incluso cando vou a casa da nai desta, Que está usted en xaxún. a miña sogra, que estou Sí. a xaxún con ganas de non comer, e ela dime, queres un bistec? E digo, non quero comer nada, que non teño fame. Mírame mal.
Por Miña nai qué? mirache mal, fagas o que fagas. Iso tamén é verdade. Vale, pois Iso tamén é cártate verdade. calado. Eu aí foi onde vin o negocio. Eu dixo, esta xente que non quere comer, non ten un restaurante para ir. É que é moi boa E aí foi onde vin un nicho de negocio. Aí vin un nicho. No, pronto haberá nichos dos que veñen aquí a non comer. Tamén. Home, muller, Jennifer, por favor, déixate levar. Veña, por probar non perde nada. Por veña. probar non eso. Mira, a ver, de primeiro... Xa ve aquí, hai a elegir dos primeiros Pois... e a elegir dos segundos. Mira, xa está. Eu por min... No menú, Menú. No menú entranlle dous primeiros a elegir e dous segundos a elegir. Vale, Creo que vale. ten a mesma carta que a min, aí, na Ben, mesma. pois de Na primeiro... outra folla, nesta, aí, nesta. Os primeiros é nesta folla, esa. De primeiro, Sí. eu quero... Nada. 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 Este nada. E De de segundo... Nada. Nada. Veña, Moi ben. A E ver, ti, aquí está. Jennifer María, que queres? Esto é de locos. Esto é de locos. Carlos, esto é de locos. Que queres? A Se ver, non lle gusta o que pideu o seu marido, teño fora da carta algo. Fora de carta, pero que aquí tamén hai o dichoso fora de carta. Sí, hai fora de carta, Sí. no outro precio, pero usted era polo de precio primeiro no. nada e de Eu segundo de primeiro nada. nada E de e de segundo segundo nada. Usted quer algo fora de carta? Que hai fora de carta? Fora de carta teño non é de piscifactoría, é de salvaje. Nada de nada. Soa ben, Soa ben. Mira, tampouco non o quero Mira. quero molestar. Todo a tempo de cambiar? É que me queda unha máis, dela queda unha máis. A ver, se É mire- que iso vai por cantidade, eso Pero non mire, a vai, ver si hai, vai si. según mercado. Ben, Se pero... tamén se cobra según mercado, porque Pues moita que cantidade, pena, moita cantidad tampouco podes poñer Claro, desto. que pena, Fai porque desto, igual porque- non hai nada de nada, non hai pa dous, verdad? Efectivamente, igual non hai pa non todos, hai, efectivamente. non hai. Bueno, pero mire, escoita unha cousa. Si hai para dous, traia dous nadas de nada. Ben, excelente. E se non hai para dous, Vale. traia Pois para min entonces, un nada de veña. primeiro e un nada de A ver se me segundo. acordo. Usted, se hai dous nada de nada, dous nada de nada. Se non hai dous nada de nada, un nada de nada para ela e para usted de primeiro nada, de segundo nada. nada e un- A ver se me acordo. A ver se me Eh, acordo, porque non se para apuntar. Bueno, pues qué maravilla, sí señor. Sí señor, sí señor. Reláxate, oye, reláxate. No, cariño. esto é unha cámara Reláxate. oculta. Donde está a cámara oculta? Porque isto non pode ser. Isto é inviable. A ver, muller, que isto hai que disfrutar da experiencia, eu que sei, é unha cousa divertida de estar aquí. Mira, a min encántame probar cousas novas. Pero probar cousas novas, que probar cousas, daste de conta de que non vas probar nada de nada. Nada de nada. Ao final había unha máis do fora de carta. Pero que maravilla, pero que rapidez, non? Cal era o seu era? O meu era o primeiro... O nada de primeiro. Nada de primeiro. Este. Este. E usted era Nada, nada de nada. nada de nada. Ai, non é este é un nada de Este nada. No, espera. No, espera. Espera. Si eu... No, espera. Este é nada, aí vai. Que maravilla. Este é nada de nada. Bueno, que os parece? Daste de conta de que foi á cociña, colleu os platos vacíos e trouxe os platos, verdad? Ou estou eu loca? No, foi o... Pero foi rápido ou non foi rápido? Foi Que moi un servicio rápido. tamén hai que valoralo, Sí, eh? sí. Bueno, eu fan o que queiran, pero eso se enfría non vale para nada. Eso frío non vale para como nada. Hai que churrasco. comelo así. Bueno, pues... Vale, pues... Señora, por favor, iso é contenedor. Perdón. De todas maneiras, señora, de todas maneiras, dase conta que non hai nada, non? Ai, É dicir, dase conta que non hai nada de nada. Jennifer, que payasiña eres, de verdad, Vouche soplar unha hostia de lavo ahora mismo, eh?
Porque non sei pa que entro eu nesta pantomima. Estou facendo tonto. Bueno, Queda algo para repetir, se queren. Ainda me queda... no, a min, si lle digo a verdad, non me colle nada máis. Non lle colle nada de nada. Nada de nada. Moi ben, moi ben. Agora mesmo que... Cheo. Oxe, agora mesmo que non... Se les parece, entón, vou retirar os platos. E os levo así. Unha auténtica maravilla. Sempre leva unha alegría ao cociñeiro que dirías como quedan os platos lambidos, eh? Notase que lle gustou, que quedan os platos lambidos. Bueno, seguro que non queren nada máis. No, non queremos. É de verdad. Se queren outra cousa, pídeme ahora, eso sí, porque pechame a cociña, eh? Como? É que pechame a cociña en 10 minutos. Pero teñen cociña. E para qué? Como? Pa que queren a cociña? Non, temos cociña. O que non temos é butano, pero cociña temos, sí. Oye, claro. Home, mira, creo ben que isto ten a súa elaboración, pero eu por mí non traia máis. Si pode traer, si que traia, si fai o favor, traia a conta. Ahora mesmo, vale? sí, O señor. qué? A conta. Que conta? Pero ti vas a pagar por isto? Home, muller, a ver, escoita unha cosa. O tipo, a verdade que tivo unha idea super original. Eso sí que hai que pagalo. E coño, non creo que cobre moito, que isto non pode costar nada, que ao final comemos nada No, é de que nada. non pode cobrar nada. Nada. A ver, Bueno, algo sí, pola idea, a pero... será barato polo menos, digo eu. Digo eu que será barato. Aí está. Aquí teñen a conta. Que? Que pasa? Eu non estou entendendo nada. Eu uso ahora mesmo a min tamén, pero o que che quería dicir... O que che quería dicir, no, que lle dixeste, eso estou cheo. De que estás cheo? De aire? O cheo non estou cheo, é por si dio a cosa de eso. E non empeces a peidear de noite, vas po sofá. Como vou pedear de noite? Aviso, É que tiña que salir eu comendo, pero non teño nada de comer. Non me empuñaron nada. Bueno, este chiste non se trate porque, claro... Que a conta? Sí. Moi ben, pois cóbreme e deixémonos xa de tonterías. No, Canto é? 150 euros. mira a ver se está todo. Unha cousa, os cafés non lles vou cobrar, eh? Isto... Os cafés non lle vou cobrar, eh? No, é que non tomamos café. Por eso mismo que non lle vou Vou cobrar. coller o bolso. O non poñelos todavía me rabia cobrar. Sí, Pagas ti isto é ou unha pago? tomadura de pelo. Unha cousa, tarjeta no porque entre a comisión do banco, váiseme todo, Vale, produto, pero ao final tal... non che queda Non me nada. queda nada, non me queda nada de nada. Quer efectivo, verdad? O sea que si non me queda nada de nada. Xa. No, pero tranquilo que Sí, lle vou dar prefiero efectivo. efectivo porque ao final acaba así. Deixa así xa, Por nós. Señora, Dígame. aquí non hai nada. No. Aquí non hai nada, no. Aquí non hai nada de nada.